Hoxe, a nazón de Bolívar, após o prematuro falecimento do comandante Hugo Chávez no mes de marzo, está sometida a unha intensa agresón imperialista que procura desestabilizar e destruir os 14 anos de Revolución Bolivariana. Apoiándose na oligarquía local, o imperialismo négase a recoñecer a vitoria electoral do presidente Nicolás Maduro nas presidenciais do 14 de abril. Após o fracaso do golpe de Estado promovido polos Estados Unidos e pola oposición de extrema direita, representada polo candidato perdedor, que provocou unha ducia de mortes e a destruición das sedes das organizacións revolucionarias e centros de saúde. O país está sometido ao endurecimento da guerra asimétrica de quinta xerazón. Mediante a manipulación informativa, o desabastecimento e o azambarcamento de produtos básicos, a sabotaxe económica e enerxética, as forzas reaccionarias da burguesía visan xerar sensación subxetiva de caos e malestar social para así imposibilitaren o desenvolvimento e a orientación socialista do proceso. Están en xogo as profundas transformacións sociais, económicas, políticas e culturais mediante as quais a Revolución Bolivariana conquistou enormes avanzos nas condicións de vida e liberdades das maiorías sociais venezolanas. A Revolución Bolivariana áchase nunha complexa encrucillada. As lacras, os erros e os desvíos deben ser corrixidos, mas estes enormes desafíos aos quais se ten que confrontar só poderán ser superados con máis revolución, con máis soberanía e máis socialismo, seguindo o legado de Hugo Chávez. As organizacións, forzas políticas e sindicais galegas abaixo asinadas manifestamos o noso apoio á Revolución Bolivariana, ao lexítimo presidente Nicolás Maduro, única garantía para manter as enormes conquistas, a soberanía e independencia nacional da Venezuela frente ao imperialismo, evitando cualquier retroceso e involución neoliberal das forzas reaccionarias que pretenden impor o neocolonialismo na patria de Bolívar e Chávez. ¡Viva Venezuela! ¡Viva!